Ola, son Carlos de Paz, un dos tutores do curso, e estou aquí agora mesmo para crear un vídeo tutorial que nos permita ver como funciona o libro de cualificacións de Moodle, unha ferramenta que desde a versión 1.9 da plataforma permite personalizar totalmente o sistema de cualificacións e axustalo ao noso facer durante a clase. Vou utilizar para esta creación do vídeo tutorial unha ferramenta que se chama Screencast-O-Matic, tedes agora mesmo en pantalla, é unha ferramenta que traballa sobre a web e que permite crear os vídeo tutoriales sin necesidade de instalar nada no ordenador. No noso curso, casi ao final, no bloque 9, penso que é, efectivamente, no bloque 9, temos unha actividade que é a creación dun sistema de cualificacións. Ben, este vídeo tutorial está encaminhado a dar as explicacións oportunas para crear esta actividade, aínda que non vai a ser exactamente o que se solicita en ele, pois o que seguimos ver é como se crean todas as cousas das que se fala ou que se solicitan na tarefa. Ben, vou traballar na plataforma de prácticas, igual que vos, nun curso que está creado expresamente para ir facendo probas, en este caso. Ben, non é preciso activar a edición, unha cousa curiosa que veredes aquí é que non hai a terceira columna, en algún foro falei deste asunto, bueno, que se pode personalizar tamén o aspecto que pode ter o noso curso para que se distinga un pouquinho, non? do que é a típica imaxe dun curso de Moodle. Ben, imos o que imos. Non é preciso activar a edición, como vos veño de dicir, o que sí que temos que facer é ir ao bloque de administración e facer clic en cualificacións. Isto nos conduce pois, ao libro de cualificacións de Moodle e veredes que hai un menú desplegable arriba á dereita con unha chea de opcións. Bueno, a forma habitual de acceder ao libro de cualificacións é a través do que se chama o calificador. Vale? O calificador é distinto cando se ve tal cual se entra, pero veredes que tamén está o botón de activar edición arriba á dereita. Cando facemos activar edición, o cualificador transfórmase e nos permite modificar de xeito manual calquera das calificacións que temos dentro do libro de cualificacións, calquera das cualificacións para calquera das actividades, cuestionarios, tarefas, calquera cousa, e para calquera dos alumnos independentemente. Vale, a veces non é doado porque o libro de cualificacións pode chegar a ser moi extenso e se perde de vista a lista dos alumnos na esquerda, pero se pasamos o rato por enriba de cada un dos campos de información, veredes que aparece o nome do alumno e a actividade ou o elemento de calificación co que estamos a traballar, o sea que a capacidade, a posibilidade de equivocarse, pois, bueno, é remota se se está un pouco pendente do que se está facendo. Ben, para traballar e personalizar o libro de cualificacións, temos que ir ao seleccionador que temos arriba e ir ou ben a vista simple e vista completa, calquera dos dous. A min gustame traballar para o que é o sistema inicial de creación de categorías e de elementos de cualificación en vista simple, porque é máis sinxela en pantalla, é máis doado de traballar con ela, e só cando quero introducirme con elementos concretos e cousas máis específicas de unha tarefa en concreto, vou á vista completa. Entonces, vou facer clic en vista simple. Veredes que a cousa pois cambia notablemente. E agora o que me aparece é pois todos os elementos de cualificación que teña no meu curso. Os cuestionarios, as tarefas feitas con Hot Potatoes, as tarefas sexan de actualización dun ficheiro ou de texto en liña, as bases de datos, se é que teño establecido que se vai a utilizar como elemento de cualificación, iso mesmo pasa cos foros e cos glosarios, por suposto, os cuestionarios, etc. Todos os elementos. E veredes que hai un elemento que aglutina todo, ao final, que é o total do curso, é dicir, un elemento de cualificación que é o total do curso. Ben, ese total de curso se calcula en función do que está indicado no desplegable asociado ao título do curso. Neste caso sería media ponderada de cualificacións, que penso que é o sistema que utilizamos casi todos nós na moi grande parte das ocasións. Pero poderíamos utilizar outro sistema de aglutinar as cualificacións. A moda de cualificacións, a suma de cualificacións, a calificación máis baixa, mediana de cualificacións, etc. Temos moitas posibilidades. De entrada, imos traballar coa media ponderada de cualificacións, que penso que é o máis axeitado. Veredes tamén que hai unha columna na que podemos controlar o peso de cada un dos elementos. É dicir, que se queremos dar máis peso
a un cuestionario concreto, unha tarefa concreta, poderíamos indicalo aquí. Lembrade sempre que estes globiños con signo de interrogación nos dan axuda, vale? E nos explican un pouquiño os elementos, non? Que están asociados. Bueno, ás veces imos ver que nos aparecen en inglés, vale? Iso depende un pouco de como teñamos na plataforma o sistema de idiomas, non? Establecido e as traduccións. Na seguinte columna vemos a cualificación máxima que se establece para cada un dos elementos. Eu sempre penso que o mellor para evitar, bueno, posibles problemas é traballar con cualificacións que sexan sempre a mesma. É dicir, se traballades sempre valorando sobre 10, non ides ter ningún problema. Podedes traballar con outros valores, pero en todo caso ten que ser o sistema igual. É dicir, se utilizades puntos, non utilizades escalas textuais de cualificación, porque iso sí que non vai a traballar ben ou pode dar problemas, é máis complicado. Entonces, bueno, hai que, en todo caso, sempre facer probas de como van as cousas. Ben, vedes que aquí temos para o curso pois todas as actividades e todos os elementos de cualificación todos seguidos. Aquí o que se propón na tarefa é organizalos, non categorizalos. Entón, para iso se pide que se creen 3 categorías que se chaman TRI 1, TRI 2 e TRI 3. Corresponderían as cualificacións para cada un dos 3 trimestres nos que repartimos normalmente o curso. Como se crean as categorías? Bueno, pois as categorías se crean porque na vista simple debaixo veredes que hai varios botóns e un deles é engadir categoría. Bueno, se facemos clic en engadir categoría, vais a abrir un pequeno formulario no que temos que darlle nome a categoría, pois por exemplo, o que decíamos, TRI 1, o cálculo, é dicir, como se van a utilizar as cualificacións dos elementos que estean dentro da categoría, imos deixar media ponderada simple de cualificacións, e a cualificación máxima. Bueno, pois como habitualmente ao final do trimestre imos dar unha cualificación que vai chegar ata o 10, non? Pois imos a estipular aquí xa que a cualificación máxima sexa de 10. Non? No tipo de cualificación, pois teríamos que utilizar unha escala, o valor, o texto. Penso que sempre o que menos problemas dá é o valor, pero bueno, en todo caso calquera pode ir facendo probas para ver se funciona axeitadamente o seu sistema personalizado. Guardamos as modificacións e observamos que na vista simple, que era na que estábamos, aparece unha categoría abaixo, na que efectivamente se ve que o modo de traballar coas cualificacións, que de momento non están introducidos elementos, vai a ser a media ponderada simple, e que o valor máximo para o total desta categoría vai a ser o 10. Ben, repetimos a operación para as outras dúas categorías, ou para, perdón, aí saltou unha páxina que non tiña que saltar. Repetimos para as outras dúas categorías, o mismo, o valor, guardamos as modificacións e unha vez rematado veremos que temos as 3 categorías cos valores máximos indicados. Ben, agora do que se trata non é máis que de levar os elementos de cualificación que queramos dentro de cada categoría. Para iso, o que temos é que ir á dereita, e aí temos o listado de accións para cada elemento. Se eu quero levar, por exemplo, este cuestionario de autoavaliación para a primeira categoría, fago clic en mover, na icona que ten as dúas puntas de frecha. Isto me vai a amosar unha chea de caixiñas que indican os distintos lugares onde pode encaixar ese elemento. Vou no poñer dentro da categoría TRI 1. En este momento xa vexo que ese elemento aparece en categoría TRI 1. Se quero mover a proba test feita con hot potatoes, pois o levo ao punto no que eu quero e así sucesivamente. Pouco a pouco imos tendo xa un sistema máis completo. Vemos aquí que xa temos unha serie de elementos de avaliación na categoría TRI 1, outros tantos ou máis na categoría TRI 2 e tamén outros na categoría TRI 3. É dicir, que eu podo levar todos os que queira á categoría que me interese. Tamén podo deixar elementos sin categorizar. Vale? Ollo, porque neste caso todos estes elementos que están sin categorizar van a ser incluídos na cualificación final, porque eu teño establecido a media ponderada de cualificacións, é dicir, que cada un destes elementos agora mesmo tería o mismo peso que unha das categorías completas, vale? Porque eu teño establecido que o valor máximo da categoría é 10 e estes están sin categorizar. Bueno, despois veremos que isto se pode arranxar.
Aparte das categorías, podemos engadir elementos de cualificación, un ítem de cualificación. Pois, por exemplo, se propón na tarefa que se faga un elemento de cualificación para atender a asistencia e que se lle dé un valor de máximo 2 puntos. Vale? Ben, o que facemos aquí non é crear unha categoría, sino un elemento de cualificación que nós podemos engadir, podemos introducir as cualificacións manualmente dentro do cualificador que vimos antes. Non? Veríamos aquí o elemento de cualificación, asistencia, indícase o peso e a puntuación máxima que pode acadar. Tamén na tarefa se indica que agora o que temos é que axustar a valoración de todo para que isto traballe ben, porque de momento está establecido 2 puntos para asistencia, pero temos que cada unha das categorías anteriores valen ata 10, e ademais temos os elementos sin categorizar participando dos cálculos. Ben, se vos fixades, en algúns elementos, sobre todo os que son os totais, en xeral, teñen unha icona pequena en forma de calculadora. Esa icona nos permite traballar e personalizar completamente os cálculos, como se unha celda dunha folla de cálculo se tratara. Así que eu podería traballar nesta folla de cálculo e introducir unha fórmula, de forma que, en lugar de facer unha media ponderada de todas as cualificacións, o que se faga é o cálculo que eu establezo aquí. Para facer isto, preciso que os elementos de cualificación, incluindo tamén, como vedes aquí, as categorías, teñan un nome clave que vai a servir para traballar con eles. Entonces, por exemplo, en tri1, o total da categoría, eu podo chamalo, pois eso, algo que é doado para min, tri1. Na categoría tri2, pois poño de nome, tri2. E na categoría tri3, tri3. Teño que facer clic en agregar números de identificación e veredes que agora eses elementos que introducín xa teñen un nome que aparece entre un doble corchete. Vale? Isto podería facelo para todos os elementos, pero eu teño algúns elementos de cualificación que están dentro das categorías, entonces xa non preciso poñerlle o nome concreto a esas. Vale, deste xeito eu podería poñer tamén a asistencia, que ten que aparecer en algún sitio, pois asist, por exemplo. E xa teño postos todos os nomes que me interesan para facer o cálculo. No noso caso, podemos introducir que o cálculo correspondente ao elemento de cualificación, que sería o total do curso, inclúa esta fórmula na que facemos a media dos 3 primeiros trimestres, das cualificacións dos 3 primeiros trimestres, e aplicámoslle unha corrección por 0,8, porque lle imos a dar un valor de ata 8 puntos, non? Deixando 2 restantes para a asistencia. Logo teríamos que sumarlle ao final a este cálculo a asistencia. A fórmula quedaría deste xeito. Guardamos as modificacións. En este caso, o que temos é que a nota total do curso, que ten un valor máximo de 10, vai a salir de facer esa operación na que se fixo o cálculo ata 8 puntos de todo o que ven sendo as cualificacións dos 3 primeiros trimestres e a nota de asistencia. Deste xeito, quedarían excluídos os elementos non introducidos dentro de cada unha das categorías. Poderíamos agora axustar, se queremos dar distintos pesos aos elementos, poderíamos facelo. Pensade tamén que antes estábamos traballando na vista simple, pero nunha vista completa temos moitísima máis capacidade de modificar as cousas con multiplicadores, elementos de compensación, descartar notas máis baixas, en fin, unha serie de opcións nas que non imos a introducirnos agora e das que se pode atopar información cumplida dentro da internet. Ben, e ata aquí o que é preciso para facer a tarefa e para coñecer o sistema de cualificacións de Moodle. Antes de despedirme, decirvos que hai outra vista que é interesante, que é a vista do usuario, na que se pode ver o libro de cualificacións dun xeito semellante a como ven os alumnos. Ben, nada máis, calquera dúbida que xurda a raíz do sistema de cualificacións, pois non deixedes de utilizar foro de dúbidas do bloque temático 9. Adeus.